calade ou ventos nocturnos, calá fonte da serena, que alá por cabo das trompas quero oír quen chega. Calaron os ventos todos, xurou a fonte máis queda, e vin que iban a enterrar o corazón dela. Viña despois inda viva por campos e por devesas, mais iña para unha tumba pedindo terra. Non a atopou e por eso amostra ás vistas alleas inda aquel corazón morto a súa cancarena. Para un negro, para outros branco, e para todos traspoleirado.